supeditada a subsistencia das difíciles circunstancias económicas que afectan a sustentabilidade das contas públicas. A pesar de que o Real Decreto Lei 10/2015 sinala que as administracións públicas poderán establecer máis días de asuntos persoais por antigüedade e días adicionais de vacacións, o Partido Popular en Galiza négase a negocialo, xa reservando esta baza para o período electoral, como acaba de anunciar o propio conselleiro. En relación ao 50% da extra de 2012 que se lles debe aos traballadores e traballadoras públicos, linkirá nos orzamentos xerais de 2016. Supoñemos que será outra campaña antes das eleccións autonómicas. No Estado xa teñen os días máis días de libre disposición de vacacións que en Galiza, pois todos os empregados teñen 22 días, pero no Estado se están aplicando os días a máis pola antigüedade, así con 15 anos teñen un día máis, con 20 outro, os 25 outro e os 30 outro, cuestión que non se aplica no noso país. Tamén os días de asuntos persoais, en Galiza tiñan os empregados e empregados públicos 9 días que foron reducidos unilateralmente a 6 días e tampouco se contempla os días a máis que lle atribuye a legislación estatal por trienio cumplido. Para a Administración galega isto supón perder 3 días de asuntos persoais en relación ao dereito establecido no artigo 75 da antiga Lei da Función Pública que partía dos 9 días iniciais. O recorte do complemento específico das pagas extras e cantidades similar para o personal laboral que o Partido Popular practicou nas nóminas dos seus empregados e empregadas en 2013, 14 e 15 tampouco vai ser de volta. A decisión do presidente da Xunta de non aplicar directamente as medidas de recuperación de dereitos para os empregados e empregadas públicos aprobadas polo Goberno central colocan a Galiza na cabeza dos recortes na administración pública. Feijóo foi o primeiro en aplicar os recortes en todo o Estado e, se todo segue así, será o último en devolver os dereitos roubados aos traballadores e traballadoras. Os dereitos roubados pola Xunta dos cales se reclama a súa devolución e que, entre outros, podemos citar a devolución íntegra da paga extra de 2012, o Fondo de Acción Social que eliminou na totalidade todas as axudas a gas, aquelas axudas a dependencia, pero con unha limitación de 180 euros, volver a percibir o 100% das pagas extraordinarias, a suspensión dun dereito a percepción do complemento que establece na disposición adicional 17ª do texto refundido da Lei da Función Pública de Galiza, aprobado polo Decreto Legislativo 1/2008 de 13 de maio, de incremento do complemento de destino na cantidade necesaria para igualalo ao valor do complemento de destino, concepto equivalente que a Lei de Presupuestos Xerais do Estado fixe. O aumento da xornada anual, a suspensión de aplicación de varios artigos do 5º Convenio Colectivo Único para o Personal Laboral da Xunta de Galiza, así constan o en aplicación do artigo 19, artigo 29, que é o dereito ao comedor, que só se mantén para o personal laboral de educación e para o persoal que traballe nas quendas de noite, bebidas nada máis que bebidas quentes ou frías. A suspensión de aplicación do artigo 34.2 tamén é a suspensión de aplicación adicional terceira do convenio, do 5º convenio. Rematar co imposto a enfermedade e a discriminación e o detrimento de dereitos das persoas afectadas por enfermedades crónicas, recuperando o dereito 100% do salario no caso de baixa por enfermedade común ou accidente non laboral. Cubrir o 100% das ausencias por baixas por enfermedade, por permisos, por vacacións. Rematar coa práctica de sucesión de contratos eventuais e a tempo parcial que condena os traballadores e traballadoras públicos da lista de contratación a precariedade laboral máis absoluta. E aquí quero pararme, porque vostede di que a Xunta non precarizou as condicións laborais dos traballadores e traballadoras públicos, pero o propio Consello de Contas, no seu informe, tanto do ano pasado como deste ano, fai un chamamento á Xunta sobre o abuso da utilización da contratación eventual e a tempo parcial e da precariedade que están a sufrir os traballadores e traballadoras públicos. Por ese vostedes néganse a cumplir as recomendacións do Consello de Contas.
Proceder a convocatoria dos postos de traballo necesarios para a reposición do emprego público que garantan uns servicios de calidade e a paralización do seu desmantelamento. Porque non se pode decir que non hai precariedade cando non se repoñen os postos, cando non se cubren as vacantes, cando o personal está traballando nunha situación límite, cando os accidentes laborais, fundamentalmente en benestar, están aumentando terriblemente por culpa dos sobreesforzos, porque ni personal ni material axeitado para as movilizacións das persoas. Por iso, presentei un texto alternativo nunha emenda a totalidade, tal como foi solicitado pola representación legal dos traballadores e das traballadoras, baseado na normativa básica contida no mencionado Real Decreto Lei 10/2015, do 11 de setembro, que condiciona o dito abono polas administracións públicas a que a situación económico-financeira da administración autonómica o faga posible. E tamén nas declaracións o 31 de xullo de 2015 que emitía a propia Xunta afirmando que o teito de gasto para 2016 con un incremento do 5,2% permitiría volver baixar os impostos, seguir devolvendo aos empregados públicos o esforzo feito e mellorando os servicios públicos e impulsar a actividade económica. Evidentemente, antes de baixar os impostos que benefician os que máis ganan, esas baixadas de impostos inxustas, con unha política totalmente asocial, porque os servicios sociais, os servicios públicos mantéñense cos impostos, e vostedes fan todo o contrario, baixan os impostos para reducir calidade nos servicios públicos e para reducir dereitos aos traballadores públicos. Vostedes, anunciando esta baixada de impostos, dicindo que en este momento a Xunta pode proceder, dada a situación económica da comunidade, a baixar impostos, mentre se sigue precarizando aos traballadores e traballadoras públicos, mentre se sigue privatizando os servicios públicos, mentre se siguen prestando un servicio deficiente e unha atención deficiente aos galegos e as galegas que acuden aos servicios públicos, de verdade, é unha auténtica agresión a este pobo. É unha auténtica agresión a esta nación. O que tiñan que facer sería establecer uns impostos progresivos donde quen máis gane, máis pague, donde se pida un compromiso social ás empresas para mellorar a calidade do traballo e incrementar os salarios galegos que son os máis baixos do Estado e, polo tanto, temos as pensións máis baixas do Estado. Polo tanto, todas as súas políticas que veñen aquí a vendernos como un gran logro, incluso como un favor que se lle fai aos empregados e empregadas públicos devolverlles o que lles parte dos que lles foi roubado, parece, dende logo, un auténtico escándalo. Porque non cabe falar dunha situación favorable que permite baixar impostos cando se mantén un inxusto e injustificable recorte de prestacións económicas e de dereitos laborais ás empregadas e aos empregados públicos. Pero tampouco se pode falar dunha economía favorable e de baixar impostos cando temos situacións como as que se están dando no ensino, onde hai unha falta absoluta de profesorado de apoio para os nenos con necesidades especiais. Non se pode falar dunha situación favorable cando en Vigo se nos impón un hospital privado e privatizado, coa alta tecnoloxía privatizada e cos servicios privatizados, todos os que non son sanitarios. Incluso privatizando a atención dos celadores, nun auténtico desprecio pola labor asistencial que estes realizan e un auténtico desprezo por todos aqueles traballadores e traballadoras que accedían mayoritariamente a estes postos de traballo na reserva para postos de personas con algún tipo de dependencia. Polo tanto, vostedes practican a través deste proxecto de lei en lectura única e urxente un auténtico despotismo e desprecio por este pobo, polos traballadores e traballadoras públicos e polos servicios públicos e a calidade dos mesmos. A recuperación da calidade dos servicios públicos prestados pola Administración galega e o restablecemento da justiza social e a democracia nas relacións laborais da Xunta de Galiza debe ser o obxectivo prioritario do Goberno galego. Mal vai defender a Xunta de Galiza os dereitos
dos traballadores e traballadoras das empresas privadas, das empresas concertadas, cando maltrata os seus traballadores, cando non lle recoñece os seus dereitos e cando devolver o roubado convírtese nun favor que hai que agradecer. E cando ven aquí ahora a decirnos que se vai poñer negociar coa representación sindical a devolución dos días que se lle quitaron. Non hai nada que negociar. Hai que devolver o roubado. Cos ladróns non se negocia. Como alguén vai negociar con un ladrón? Me devolves tanto do que me roubache. O que se roubou, hai que devolvelo o 100% e non ten justificación non devolvelo. Por eso presentei o texto alternativo con un artigo único o texto articulado que di queda derrogada a lei 1/2012 de 29 de febreiro de medidas temporais en determinadas materias de emprego da Comunidade Autónoma de Galiza. Considero que este texto é o axeitado para este proxecto de lei, xa que a propia Xunta admite que a situación económica o permite, incluso permite baixar impostos, é porque non hai nada que negociar, simplemente devolver o que lle pertence aos traballadores e traballadoras públicos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Prégolle que a expresión ladrón sexa retirado do Diario de Sesións. No, foi eu escoitei, non? Pídolle que retire. Queda, polo tanto, retirada. Pois, entón, está unha chamada de orde.